Benvidos ao noso documental. Somos Evi e Isabela e imos vos presentar os mamíferos. Os mamíferos teñen a pel cuberta de pelo. Case todos teñen 4 pasos excepto a balea e os golfiños. Son mamíferos porque maman. O hábitat dos mamíferos depende da especie. Algúns son terrestres e outros acuáticos. Por exemplo, un animal acuático é a balea. Os mamíferos poden ser carnívoros xa que comen roedores, coellos, aves, reptiles, insectos e lombrices. Os golfiños son curiosos porque son mamíferos mariños intelixentes e sociais que usan a localización para navegar e cazar. Durmen con medio cerebro á vez e non teñen olfacto, pero si teñen oído e vista. Grazas por ver o noso documental. Todo esto. Es que ahora se lo digo. No lo digo. Bueno, Van a decir, qué bien, Eddie, qué bien. aquí sí, non se ve despois. Cando conte 3, silencio. Sí. Benvidos ao noso documental dos mamíferos. Outra vez, preparados. Que me sale? E imos falar dos mamíferos. Que decides mirando a cámara. Preparados Pero a que cámara? a estes 3 puntos. Vaya. Bueno, pero é o que digo, podedes mirar un pouco e outro pouco decilo como cando presento. O noso documental. Vale. Documental. Y esto se lo diga a Cristiano, que quiero que lo veáis como no lo Outra veo. vez, facemos unha despedida de veña. Unha. E podedes decilo, Bet, se Unha, queredes. dúas, Que tres. 3. Gracias, compañeros de... La hago yo, Loreto, la hago yo. No, dos. Gracias. Veña, unha, 2 e 3. Gracias por ver o noso... Verde.